Boas tardes. Damos inicio á sesión ordinaria do Pleno da Corporación correspondente ao 31 de agosto do presente ano 2017. Señor secretario, ten a palabra. O primer punto da sesión do día de hoxe de aprobación se procede do borrador de ata a sesión ordinaria de 28 de marzo de 2017. Sí, portavoz Betanzos Novo, ten a palabra. Digo, pero teño que volverlo a repetir. Na ata non se recolle mínimamente vengo que as intervencións que temos os concelleiros de Betanzos non, é que nin sequera se entende o que estamos dicindo da simple lectura da acta. Non é que sexa unha cousa moi grave, pero me gustaría que se recollera un pouco máis de fidelidade o que aquí se fala. Tome nota, señor secretario, para pasar as persoas e a secretaría que redatan as actas. Lo siguiente.